Además, vamos a hablar de literatura. Y eso lo vamos a hacer ya con as Crónicas de Landeira la para falar deste libro. Temos a, bueno, non a súa protagonista, senon a súa, a súa escritora, Sabela González. ¿Qué tal? Muy boas tardes. Buenas tardes. Bueno, autora deste libro que é o primeiro dunha triloxía, Sabela, é o primeiro libro tamén teu que por lo menos xa é publicado. Sí, bueno, o primeiro, o primeiro, <laughs> primeiro. Bueno, eh xa empezas, o empezas forte queres que que este libro nos se quede así que sea o primeiro prato de de tres eh de tres importantes de pratos fortes que en este caso ten sido ou serán publicados tamén o resto eh por editorial Galaxia. Como nace este proxecto? Como chegas aquí, Isabela? Como chegou aí? O proxecto nace fai moito tempo porque bueno, non hai tempo para para todo, para os o que era un hobby ata, ata un momento era sí. un hobby eh fun acabando a carreira e eh, facendo Outras cousiñas funlle dando voltas, pero naceu hai de anos a idea que tuven que ir traballando ata que me puxen a redactar e tuven a grande sorte de ir a un obradoiro literario con, uh -huh. con Francisco Castro, editor de Galaxia, e un día saindo do, do obradoiro dixenlle, pois pues, eu estou escribindo un libro. E dixome, pois pues, deixamo ler. E de aí hasta, hasta aquí, hasta o libro que tes nas mans. Chamas a topar a persoa adecuada no momento adecuado. Sí, sorte e momento. Creo, penso que si sí, foi máis sorte que outra cousa. Non pude dar consellos de como publicar máis que tendo sorte. Bueno, tendo sorte para, para topar a persoa adecuada, sí. pero indudablemente é preciso que o material valga para, para poder ser publicado. Sí. No teu caso nos insires nun, nun mundo de fantasía, nun mundo Pues eh, bastante lonchano a esta actualidad que nos sí. eh, envuelve a nosotros, eh, seguramente pues para los que nos gusta fantasía, sobre todo un buen mecanismo para hallarnos también. Un buen mecanismo para hallarnos, ¿no? para, para escapar de, de todo que nos rodea. Ahora, pienso que por eso fantasía resur, resurge como está resurgiendo, ¿verdad? Contanos, ¿qué, qué contan estas crónicas? Las crónicas de la Andereina, la Andereina de Aterra, en la que se desenvuelve toda la historia. é sobre todo pois, un, unha aventura de, de autocoñecemento como, como suelen ser estas aventuras non, non inventei nada novo pero si sí me sumerxín no que sempre me gustou que é unha, unha aventura de seres mitolóxicos nunha época pseudo medieval e na cal unha rapaza descubre que o seu destino é moi distinto ao que pensaba e se ven volta nunha aventura para salvar o, o reino. Unha historia que xa adiantamos que vai ter continuidade eh, porque xa o dicías ti e non é unha historia que está rematada porque me decías ainda está no forno eh, o fin de, bueno, pues de, de esta, de esta, historia que, que comenza con, con esta edición que teño nas mans. Si, sí, estou ainda traballando no que serían os dous seguintes volumes. A historia realmente sí que está. Todas as notas que eu tomei, todas as... Eh, todos os datos que, que estou usando, pero que a redacción final aínda se aínda estamos traballando. Bueno, eh como como asumes isto? Como asumes que de repente eh coñeceras alguén que resultou eh pois pues, ter man directa cunha cunha editorial, nun obradoiro e de repente te atopas eh, pois pues, en diferentes medios de comunicación, en diferentes feiras de libro presentando un, un produto que que xa é unha realidade. Como se asume? Asumes e difícil, <risas> porque <risas> eh, sin usar outro término, sigo flipando un pouco. Sí. Eh, eu sempre quixen dedicarme a escribir, e ata o momento, pois, pues, bueno, e seguirei facendo nos ratos libres, no, que, no tempo que eu teña, pero eh, a sensación que me dá é de, de non me está pasando a min, E realidade. E ao mesmo tempo, a ver que tempo acollida eh, as diferentes reseñas e eh, eh, o que os amigos me van dicindo tamén, e a xente que, que me escribe de, de que lle está gustando e de que se enfadan moito cando ven que está inconcluso. Eh, eu penso que é un, bon, un bo síntoma e eh, dame moitísimas máis ganas de seguir traballando o arreo para que saian ben os dous seguintes e teñan a mesma acollida ou mellor. As boas críticas que sei que tiveches moitas dan forzas, sobre dan todo para un escritor no, novel. <laughs> as malas críticas que non sei se as tiveches que, que sensación dan? Non, ainda non as Pero... Eh, non, as aspiras, então. Non aspido non tampouco, non. Pero o feito de... Cando son críticas constructivas, cando alguén sinala por que algo non é bon ou por que poderia ser mellor, sempre axudan a, a facer as cousas moito mellor e a min é algo que creo que tamén agradecería. Que nada, temos na feira do, do libro da Coruña, creo. Exactamente, sí, no día 2 de agosto, a xoito. Bueno, eh, non sei como levas a túa vida la, laboral <laughs> ou a túa vida anterior para compaxinar con todas estas citas eh, que de repente se insiren na, na, na xenda para promocionar o libro. Levo, levo a ben, teño un horario que é bastante, bastante bon, así que me, por ahora me dá para cadrar e como estamos con algúns días de vacacións, pues pois é moito máis fácil poder inserir todo no, no calendario. Que máis doado, Eh, meterte neste mundo fantástico como es Landereina ou, ou escribir sobre sobre a realidade. Ti que te dedicas a isto, que queres dedicarte a isto nun futuro? Eh, que máis doado? Para min é máis doado escribir fantasía e imaginar cousas. Meito máis doado porque porque non te deprimes tanto cando <laughs> <laughs> ves como están as cousas. Pero sí, para min tanto a poesía que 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 escribo a veces no meu blog ou, ou O libros de historias de fantasía como estas, es algo que me resale mucho más fácil. Bueno, hablando de blogs, que esta, bueno, esta trilogía, por decirlo de alguna manera, o este eh, mundo fantástico también se te ha convertido en un mundo virtual, eh, tengo un blog que es Landereina.com. La .com, además de, de de estar en Twitter, en Facebook, é tremendo porque, bueno, antes a a literatura é algo que tiñamos na nosa mestilla de noite, que se quedaban eso, en literatura, en historias lonxanas que ás veces a, pues, podíamos ver na, na grande pantalla, pero resulta que agora este mundo de de fantasía o podemos seguir tamén a través das redes sociais e coñecer máis. Non sei se é a propia autora a que, un, bueno, a que coordina todas estas redes sociais ou tes un grupo de trabajo por aí detrás. Hai máis xente, non son eu soa, que, que, se, que difunde todo o que estamos facendo arredor de, de Vago de Lúa e das Crónicas de la Andereina, pero o blog sí si que o estou levando eu, que tamén son a que sabe máis tanto do reino como das obras para poder ter un, pues, un feedback un pouco máis fiel. Dicíasme que tiñas eh xa escritas as notas de todo o que vai acontecer nas dúas eh, seguintes entregas. Estás segura de que eses comentarios que acaban aparecendo nos blogs en Facebook e no Twitter non van a influir para que os protagonistas muden de no. de actitude ou de no. o que dela que morrer, morrerá. Bueno, esperemos que no. Esperemos que que no nos maten a demasiados protagonistas <laughs> nesta historia porque ya verán que a medida que vamos lendo a moitos descollemos cariño. Sabe, la non temos tempo para moito máis, moitísimas grazas. Gracias a ti, Mari. Eh, xa nos veremos en seguintes entregas porque sabemos que por lo menos temos dúas dúas citas máis. Moitas grazas. Seguiremos gracias. en Twitter. Gracias. E vostedes, nada, pois xa saben, Editorial Galaxia, este libro, este primeiro libro dunha triloxía que pouquinho a pouco sairá á luz aquí en Vigo.